Dende unha empanada ata unhas zamburiñas, pasando pola internacional tortilla de pataca. Este grupo de alumnos chineses, capitaneados polo chef John Rocha, aprenderon hoxe os segredos da cociña galega. Foi nunha proveitosa clase na que os mestres do Obradoiro de Cociña da Mancomunidade do Salnés actuaron como anfitrións. Temos a suerte de estar con John Rocha, que é un chef euroasiático de pai portugués e de nai de Hong Kong. É un chef que se dedica a exportar un pouquiño a cociña portuguesa e por eso están aquí. Van a facer unha viaxe por esta zona de Galicia e Portugal e hoxe pois están con nós para aprender 4 ou 5 platiños da cociña típica galega. Tamén querían aprender a facer tortilla. Os segredos da masa da empanada ou mesmo aprender a darlle a volta a unha tortilla cativaron o interese destes alumnos chineses dende o minuto 1. Outro aspecto que tamén chamou a súa atención foi a calidade e variedade dos nosos produtos. Vamos a traballar con produtos típicos, entón vamos a traballar coa zamburiña, vamos a traballar tamén coa cabala, que é un peixe que tamén temos aquí nas nosas costas, vamos a facer un arroz mariñeiro, diferenciar un pouco o que é arroz mariñeiro, que é unha paella. Nós que vamos a facer un arroz típico que, bueno, típico daqui dos nosos restaurantes, e logo rematamos pois con postre típico tamén como son as filloas. As filloas que van a ir con un pouquiño de mel. O sea que eso ha de ser toda, bueno, é por suposto unha boa empanada de mexillóns. O prestixioso chef que lidera este grupo recoñece sentirse moi atraído pola hospitalidade do pobo galego e pola súa deliciosa gastronomía. Last night we tried the Galician sort of like a barbecue and we loved the... A pasada noite fixemos unha churrascada e encántanos o polvo á feira con allada e aceite. Para ser sincero, amamos todos os pratos que tedes en Galicia. Non podemos elixir só un ou dous, son todos exquisitos, indica John Rocha. Na Mancomunidade salientan o interese crecente do mercado chinés pola nosa terra, a nosa cultura e a nosa gastronomía. É un mercado emergente que lle gusta moito os recursos da nosa comarca e tamén nos interesa moito porque, bueno, é un país enorme que ten un potencial turístico enorme e que ademais pois ten un gasto medio por chino de 2.700 euros persona a día, o que nos indica que bueno, tanto Sanxenxo como a comarca lle interesa este perfil de visitantes, non? Despois dunha intensa mañá, o que tocou foi degustar os pratos cociñados e presumir do traballo ben feito.